Boas. Nunha ocasión, nas aulas de portugués, dúas alumnas galegofalantes, depois de preguntaren o significado da palabra nua que surxiu nun texto, admitiron que era a primeira vez que ouvían ese termo en vez do seu correspondente en español, desnuda. Non é unha situación excepcional. Mudando a palabra, acontece frecuentemente. E hoxe vamos falar diso en galego de todo o mundo. Non fago máis que ouvir outras voces que son a mesma voz. As palabras exclusivas do galego, nomeadamente falsos amigos ou as que non teñen a sorte de ter a mesma base lexical que o castellano, están en certo modo condenadas a circular cada vez menos na sociedade, até o ponto de que será cada vez máis frecuente que unha persoa galega ouza algunhas palabras propias pola primeira vez só cando entra en contacto co portugués. Mas se isto acontece a palabras como nua ou outras como cadeira, lura, vitela, que nomean cousas ás quais recorremos diariamente, imaginai a outras de uso máis esporádico. O léxico exclusivo galego está a ser vítima de un uso tan fragmentario que é posible que para moitos galegos e galegas, caso cheguen a ter algún día contacto con estas palabras, este sexa xa a través do portugués, e non das nosas propias falas. Pola miña experiencia, podo garantirvos que, sen portugués, a práctica totalidade dos alumnos e alumnas que pasan polas aulas non coñecerían os valores ou as formas galegas de vocábulos como largo, co valor castellano de ancho, acordar, co valor de despertar, brincar, co valor español de jugar, corrida, co valor de proba para designar o máis rápido, ou pronto, co valor de preparado. Eu mesmo podería acrescentar moitísimos vocábulos con que a min propio aconteceu isto. Por exemplo, se non fose polo portugués, eu non coñecería a palabra aconchegar ou o seu sustantivo aconchego, que ten o valor de aproximarse moito, por exemplo, procurando refuxio. Iso non significa que non exista na nosa terra, porque de facto, depois de ouvir en portugués, reparei que tamén a temos entre nós. Simplemente quer dicer que non facía parte do meu repertorio, porque aquí é cada vez máis difícil de ouvir ao ser dispensada a favor de outras alternativas castellanas ou coincidentes co castellano. Arrimar, acercar, acurrucar. Con unha política de integración lingüística galego-portuguesa, o problema da perda de vitalidade das palabras galegas podería ser paliado considerablemente. Mas en cuanto a esta non chegar, nas actuais circunstancias, por pouca que sexa, o portugués sempre acaba por representar unha pequena axuda para reanimar moitas palabras que hoxe en día, a pesar de a norma RAC non as ignorar, teñen moito pouco uso na Galiza por non existiren no español. Non fago máis que atopar xente distinta que a mesma teima que a min. Non fago máis que ouvir outras voces que son a mesma voz.